levaba un pouco ao que era a función administrativa, a atención ao público, aos asuntos económicos. Sonia dedicábase moito a temas de, bueno, a creación destas mismas unidades, Juan Carlos tamén. Juan Carlos tamén nos botaba unha man no tema da administrativo moitas veces, en coordinación sempre coa coordinadora do CUFIE e máis co director, claro. As ideas viñan en principio desde a dirección, desde Juanjo e de Neves Sarza, que daquela era a coordinadora. Tiñamos as reunións para determinar as funcións reales. Realmente naceron da necesidade de centralizar a formación a comunidade universitaria e das necesidades propias da xente con necesidades especiais, que foi as unidades que se crearon nun primeiro momento. Naceron con moito traballo e moitas reunións. Recordo moitísimas reunións para decidir cousas como o logo, as funcións exactas, os responsables. Foi unha época de moito traballo. Todas as cousas novas que se crean, claro, serán tanto un pouco de ilusión por crear algo novo, pero tamén unha carga de traballo elevada, sí. Éramos perfiles diversos, eles eran os bolseiros eran estudiantes de normalmente ciencias de educación, pedagogía e tal. Eu xa era funcionario de carreira, entonces da vida funcionarial. Eu son graduado en Dereito, ademais, o sea que nada que ver coa educación, pero todos nos coordinamos ben, a verdad, para crear eso. A verdad que éramos un grupo humano moi bo. Éramos xente moi xoven, ademais, eu mismo tiña 20 e poucos anos. Recordo con moito cariño a Sonia, a Cata, a Brenya, aos Pablos, que houve varios. A verdad que foi un momento moi divertido da miña experiencia laboral, que sempre digo que é o meu mellor momento, donde mellor o pasei. Dos poucos traballos que ti dis que iba a gusto a traballar, que eu levantaba pola mañá e iba a ver que se nos ocorre hoxe, un montón de bromas, un montón de cachondeo, as cenas do traballo tamén, pero no mesmo traballo era unha parte moi divertida. A relación tamén cos estudiantes, máis que cos profesores, ao mellor, pero sí cos estudiantes íamos unha relación moi directa, cos que viñan a facer o CAP e tal. A verdad que era interesante. Aquela Sonia era bolseira e Juan Carlos era bolseiro, tamén Pablo Muñoz. Agora son todos xente formada e colocada, pero daquela eran todos bolseiros, sí. Eu creo que recibín máis do que aportei, a verdad. A min o CUFIE para min foi unha método de aprendizaje rápido e aparte conocín xente increíble, a verdad, que todavía teño relación e que me parece do mellor que tuve. E aparte eso, o ambiente que había, que para min realmente non o podía considerar nin traballo, era un ambiente moi bo. A xente que pasou, que recorde con cariño o seu paso, a xente que vai vir, que sepa que está nun sitio especial, para o meu gusto, para a miña forma de velo, que é un sitio dentro da universidade especial, que ten esa libertad de actuación que a mellor non ten outros centros e outras unidades, e máis agora que estou en asuntos económicos, que é todo tan tasado, que non tes esa capacidade de moverte, de facer cosas diferentes, que se disfrute o traballo.